cando me digades. Bueno, vimos a visitar a obra xa moi avanzada deste maravilloso Pazo Besada no concello de Poio, e a min, pois, encántame ir a visitar obras financiadas polo Plan Concellos que deciden os gobernos, os alcaldes e os seus gobernos a que se adican os recursos, e encántame ir a ver calqueira obra, pero hai obras que me gustan particularmente. Primeiro, as que teñen que ver con facilitar o mantemento de ese patrimonio arquitectónico tan potente que temos nesta provincia, e que para que eso ocurra, pois hai que darlle uso, non? Hai que facer que estén vivos, non? Para que se poidan manter. E moi particularmente polo uso que se lle vai a dar a este pazo, non? Que é todo o que ten que ver coa política social, tamén con dar e posibilitar a actividade das persoas maiores, as persoas mozas, e ademais tamén con salas que van a permitir realizar diferentes actividades. De feito, eu xa lle pido públicamente ao alcalde de Poio que cando inauguremos e rematen finalmente as obras, temos que facer aquí un acto, porque claro, ten uns salóns maravillosos e unhas terrazas dignas de ser usadas pola veciñanza. Así que quero felicitarte, alcalde, quero felicitar ao goberno de Poio por esta iniciativa, tanto pola recuperación do edificio como polos usos que se van a dar, non? E cuidar das persoas, facer que haxa equipamentos que permita atender ás persoas, a mí me parece que forma parte das grandes prioridades dos gobernos locais, así que parabéns. Por outra banda, quero felicitar a empresa Val, é unha grande empresa da nosa provincia que ademais fai moitísimas obras que teñen que ver con rehabilitación de edificios patrimoniais que teñen que ser cuidados e que ademais, por exemplo, este está declarado BI, que é unha grande empresa, e a min me gusta moito poñer en valor as nosas empresas que fan as cousas ben, con moito cariño, e que son grandes expertas en traballar en espacios protegidos, ademais dirixidas por unha muller, que máis se lle pode pedir a esa empresa. Tamén ao director de a obra, Xoán, que nos estivo explicando, non? Pois todo o que este edificio ten visible e o invisible, non? Un edificio tamén que cumpre agora todas as cuestións que teñen que ver con aforro enerxético, que ten que ver tamén coa salubridade dos edificios, con garantir que sexan edificios amables para a xente. É unha obra, decía, financiada polo Plan Concellos, case 600.000 euros, e si fai 7 anos o goberno da Deputación decidiu aprobar un Plan Concellos que fora o instrumento para que os concellos poideran ter recursos. 7 anos despois, todas as obras realizadas teñen demostrado que foi unha grande decisión que a min como presidenta, pero a todo o goberno da Deputación, pois nos satisface moito, así que parabéns, e nada, esperando que poidamos inauguralo canto antes. Aínda quedan eses remates finais que levan tempo pouco e poderemos desfrutar, e o máis importante, a veciñanza de Poio ten un novo equipamento tan potente como este. Por certo, que ben vivían os donos dos pazos. Pues, remato, Bueno, en primer lugar, bo día a todas e todos, compañeros de corporación e presidente da Deputación, gracias por esta visita. E, bueno, eu quixera, se me permitides, facer un pequeniño repaso de que foi a historia desta finca e de como chegamos a este punto tan importante como é o último punto dese camiño,
chegada dese camiño que é poñer este pazo a disposición dos ciudadanos e darlle xa unha actividade definitiva. Esta era unha finca, como creo que xa todos sabedes, que a propiedade González Besada, este ministro, a inauguración de lei na fachada foi no ano 14, e nos esta finca recuperouse para o espacio público, para o Concello neste caso, a través dun convenio urbanístico que se firmou, se non mal recordo, 2001, 2000, máis ou menos, coa aprobación do plan de ordenación, recuperamos o que é as edificacións que existían aquí, como pode ser a casa dos caseiros, máis as cocheras, bueno, as edificacións que había, a biblioteca que está aí ao fondo, e se fixe, como digo, a través dese convenio coa familia, que permitiu a construción, evidentemente, todo ten un costo, que é a construción de vivendas, unha promotora que construiu as vivendas que están á miña dereita, e nós recuperamos o pazo, que naquele momento estaba coa cuberta caída, houve que recuperar todo o que era carpintería, estaba todo deteriorado, e recuperamos o espacio. Nese convenio implicaba a reconstrucción do espacio, todo o que tiña que ver coa reconstrucción exterior, cubierta, ventana e todo o demais, e agora estamos na fase de interior, de poñela en valor no sentido de xa darlle unha actividade, e isto vai ser, como ben dicía Carmela, pois dedicado aos servicios sociales, a todo o que ten que ver coas persoas maiores, pero tamén terá unha parte dedicada á cultura, á mocidade e demais. Co cual, hoxe é un día importante, gracias a este plan Concellos e gracias a este plan da Diputación que nos permite a financiación desta recuperación e desta obra que estamos hoxe a visitar, e poñer a disposición dos veciños este espacio despois duns anos que estuvo aí un impasse desde a recuperación do propio espacio hasta ahora, pois pasaron un tempo. Por lo tanto, creo que todos é un momento que nos debemos felicitar todos por este traballo, agradecer, por suposto, tamén a empresa, a empresa Aval, tuve a oportunidade, non coa nova directora, pero sí co seu pai, de facer algunhas outras obras. O centro médico, recordo, o centro médico de Combarro tamén o construiu naquel momento, xa fai anos, a construcción de Aval, quero dicir que unha empresa efectivamente especializada tanto na recuperación, reconstrucción, como tamén a edificación nova, e hubiérame gustado, teño que dicirle que teu pai estuvera hoxe por aquí, eu estuve non fai moito facendo unha visita con ele á obra, pero, e, bueno, en fin, quero dicir con isto que creo que a liña do Plan Concellos é unha liña que, desde nós, desde cando estábamos gobernando, gobernaba a Diputación outro grupo político, e mirábamos a dificultade que era, a veces, buscar o tipo de financiacións, eu creo que foi un acerto, eu direi sempre, que a Diputación optara por ter un plan donde respete as institucións, neste caso os concellos, por igual, e que sepamos os concellos o que temos cada ano, o que temos para facer as inversións, e que os concellos seamos os que decidamos onde esas inversións se van a facer. Neste caso, ese plan concello decidimos metelo aquí, dedicalo a este pazo, e poder, polo tanto, darlle vida de novo ao que foi unha vivenda familiar, onde esa familia Besada pasaba prácticamente aquí todo o verano, e onde os seus familiares, neste caso os seus fillos, se casaron dentro deste pazo. Bueno, moitísimas gracias, e hai alguén que queira facer unha pregunta, contestaremos, e senón, creo que as explicacións están dadas. Dicir tamén que o director de obra, felicitalo, por suposto, por facer o seu traballo, por dirixir unha obra complicada, como sempre, é manter un pazo con esta historia, e así que todos, creo que agora o que queda é, como dixo a presidenta, inauguralo e romper, non sei en que árbol ou en que parede, pero o corcho dunha botella de champán. Gracias. Un espumoso Alguna pregunta? riquísimo que temos, alcalde. Un espumoso galego. Bueno, a obra, se non me equivoco, no contrato está que debía estar rematada e justificado a mes de xullo, poñamos final de xullo, debería estar para certificar e rematar. Despois habrá que dar un tempo para ir trasladando todo o que ten instalación, mobiliario, montar as oficinas, bueno. Pero en xullo, finales de xullo, teríamos que ter
certificado ao final da obra, o que é a obra da reconstrucción. Bueno, basicamente vai seguir ali o que ten que ver tamén con xuventude, se non me equivoco, e ese espacio vai a ter actividade, aquí vai ser un espacio máis social, todo o que ten que ver con mocidade, con servizos sociales, con todos os traballadores sociales, va a estar aquí. Pero despois o que é aquel local sí que vai seguir tendo actividade. Bueno, o xardín nos procuramos, como ten moita protección tamén, se procura trelo mantido e coidalo. Evidentemente se pode redesiñar o xardín, pero nós en principio o que estamos facendo é conservar a estrutura do xardín que tiña. Plantáronse algunhas camelias que no seu día foron cedidas por a finca de Montero Ríos, me parece, se non recordo mal. O Areeiro, a finca naquele momento da Diputación, plantaronse unhas cuantas camelias, que non las cedera o Areeiro, estaba Carmen Salinero, tamén, que non sei se xubilou, por certo, sigue. Pero o xardín, bueno, hombre, sempre é mellorable, todo é mellorable, pero o que procuramos é que todo o arbolado que tiña o xardín que se manteña. Aquí hai especies protegidas, un metrosidero que está aí ao fondo, que ten a protección de un árbol senlleiro do catálogo da Xunta, hai, se non me equivoco, 2 secollas tamén centenarias que deberon ser plantadas de cando ao Pazo e, por tanto, hai algún árbol que teñen protección que intentamos conservarlos. Tamén, por certo, ao final do paseo, se podemos dar agora un pequeno paseo, está a Biblioteca da Familia, unha edificación que conservaron na fachada da biblioteca o trozo da entrada do Pazo dos Churruchaus de Pontevedra, que fora demolido no seu momento, e este ministro trouxe para aquí esa fachada, que é a porta principal e o escudo do Pazo, e se recuperou, que tamén estaba caída por dentro, só tiña as paredes. Se hai tempo e a presidenta ten tempo, podemos dar un paseo hasta o Pazo por o xardín e o comprobades. A ver, a distribución vai ser oficinas e hai un salón de atos. A ver, basicamente vai a albergar servizos administrativos, vale? E logo vai a ter a oportunidade de recibir persoas maiores que veñen a atención, vai a ter un espazo de lecer, vamos a dispoñer das terrazas que se coordinan co funcionamento do espacio comunitario que ten este edificio, para que lean a prensa, bueno, e veñan a facer as súas xestións, e sea tamén un punto de intermedio, non? É dicir, unha persoa maior ven aquí, a súa familia pode ir a facer xestións, este se converte tamén nunha especie de punto de atendimento, un punto de día onde teñen un espazo onde estar tranquilos, seguros e resguardados. E logo na parte alta vai a ter unha función de espazo para os xóvenes, de zona de estudo, para a preparación de exámenes, bueno, pues un pouco esa é a idea. E logo é un edificio puramente administrativo o resto, non? Donde van a estar todos os servicios. A xente vai a vir aquí para facer xestións administrativas de servizos sociais de todo tipo, como se tiñan servizos sociais. Logo, na Casa Rosada, na actual servizos sociais, se vai a destinar a eventos, a cursos, formación, actividades, é dicir, os servizos sociais ten un programa de actividades moi ambicioso e vamos a seguir necesitando dese espazo, non? E ao mesmo tempo, pois, nos vai a permitir interaccionar cos colectivos do Concello a hora de que dispoñan tamén de espazos na medida en que moitos dos entornos que se van a liberar porque veñen para aquí, vai a permitir que moitos colectivos tamén dispoñan ali de un espazo para as súas actividades e demais. Esa é a idea. E logo, con respecto ao xardín, o nivel de protección do xardín é incluso superior ao do edificio, co cual non vamos a poder modificar nada en canto ao deseño actual. As nosas labores se van a limitar a mantenimiento. É certo que unha vez que este espazo este operativo 100%, pois o mantenimiento vai a ser moito máis continuo e vamos a estar moito máis en riba de que o espazo este pois visitable e agradable. Pero non vamos a poder facer
zona de parque infantil, como se ten dito, non vamos a poder modificar o propio reparto dos setos, da arboleda, é dicir, eso está moi protegido porque ademais patrimonio que pretende manter ese carácter orixinario. De feito, nós aquí nesta parte inicial, que todos vedes que está bastante degradada, queríamos actuar con unha proposta moito máis dura, moito máis ambiciosa, para que non se degrade coa choiva, e non nos lo permiten. Nos van a permitir simplemente pavimentar esta zona de transición co edificio, pero o resto ten que quedar así en xabre, porque é o, digamos, como era esta finca originalmente e non nos lo permiten alterar. En calquer caso, digo, a protección do espazo natural, do que é a finca, é maior incluso que a do edificio, co cual estamos moi limitados en canto á capacidade que temos de cambiar cousas no xardín.